En Galicia temos moitos nomes de lugar chamados pacios e pazos. Originariamente pensábase que estes topónimos viñan do latín palatium, pazo, pero na actualidade isto discútese. Na nosa terra levan este nome un concello, máis de 100 parroquias e case 350 lugares. Resulta difícil creer que houbese tanta mansión señorial algunha vez en Galicia. Ademais, hai moitas aldeas nas que non hai traza de que houbese nunca un pazo, ou peor, dous. Outro dato importante é que nos documentos medievais os edificios chamanlles casas, casales, celas, vilas ou cabanas, pero case nunca palatios. A resposta a esta interrogante é que a maior parte destes topónimos veñen da palabra prelatina palatio, que significaba muros que delimitan un terreo no que pace e se garda o gando, ou como moito, a cabana do pastor. O curioso é que no primitivo latín tamén fora así. Palatium ou palatinus era inicialmente o couto no que pacía o gando de Roma. Pero cando, tempo andando, os emperadores foron construir alí as súas mansións, colleu o significado de mansión señorial. Esta é unha historia parecida á da palabra chalé, que inicialmente era un refuxo de montaña feito de madeira. A trastenda das palabras é sorprendente. Que poñemos na cabeza cando quenta o sol? Unha gorra. Pois como sabes? Os galegos, pola nosa maneira de ser, poñemos lle nome a todos os recantos da nosa terra, e isto fai que Galicia teña o 30% dos nomes de lugar de toda España. Moitos destes topónimos teñen o seu refrán. E así, para decir que en calquer oficio ou situación hai que sufrir, decimos: onde irás boi que non ares? A acortadoría. Esta segunda parte do refrán ten variantes, e así en Chantada din os peares, e en Quiroga din a balsada e a casares. E por que os peares, a balsada e a casares? Pois porque son sitios tan costentos que aí é imposible poñer unha parella de bois a arar. Outro día, máis.